30 de xaneiro de 2015 celebramos o Día da Paz aquí no Colegio de Curtis, no CEIP de Curtis, de unha forma un pouco especial, donde o colegio invita aos maiores da zona a vir pasar un ratiño cos máis pequenos, onde habrá unhas pequenas sorpresas, uns agasallos cos máis maiores que les entregarán os máis pequenos do colegio. Sentimos paz cando nos familiares nos dades unha aperta ou un bico. Aportadnos paz cando nos lixades, porque nos dá sentimento de seguridade. Dadesnos paz porque en vos vemos tranquilidade, estabilidade e serenidade. Sentimos paz cando nos animades ao entendimento e a reconciliación cun amigo ou amiga. Gozamos de paz porque gracias a vos somos liberdade. Aportadesnos paz porque todas as frías. Claro, é que se perda a señal. Mercado máis para aquí, para Sinxela, pero nun sentido homenaxe. Moitas grazas pola vosa compañía. Bueno, queríamos cantar unha canción que é unha versión de John Lennon, que era cantante dos Beatles, que compuxo moitas cancións para a paz. Entonces, esta canción chamase
Give Peace a Change, que significa dar unha oportunidade á paz, e nos fixemos unha versión ca nosa propia letra, a ver se vos gusta. Bueno, ahora como segunda canción imos cantar unha canción moi famosa, moi divertida, que se chama A miña abuela Manuela, que vai dedicada a todos os avós, evidentemente, así que a ver se vos gusta.